Cambados está decidido a manter o pulso para reivindicar a sede do Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas, algo que, segundo o edil Tino Cordal, é de sentido común. Pensemos que máis do 65% da produción do viño realizas aquí e máis do 75% dos adegueiros e viticultores tamén están aquí. En Cambados foi onde naceu, foi o berce do Albariño, segue a ser a súa casa. En Cambados levamos máis dun século producindo albariño, e ademais é onde levamos investindo moitísimos cartos dende fai moitas décadas, e en Cambados é onde se fai a maior promoción do albariño a través da festa, que xa este ano vai cumprir 66 anos. Son múltiples as razóns que apoian e que xustifican claramente esta reivindicación. Estas son algunhas das razóns nas que se apoia o goberno cambadés, que tamén se refire ao exemplo do que se vive nas demais denominacións de orixe de España. As máis de 70 denominacións de orixe de viño que hai en España, todas teñen a súa sede no núcleo da produción do viño. O caso de Pontevedra é insólito. Nós non temos nada contra Pontevedra, ademais temos moi boa relación e temos, pois, digamos que moita simpatía por esa cidade, pero que hai 9 concellos no Salnés que están en denominación de orixe, hai 9 concellos de outras comarcas que están en denominación de orixe, e Pontevedra non está en denominación de orixe. A intención do edil de Cambados é seguir camiñando cara a este obxectivo, aínda que recoñece que será un proceso lento e longo. Así as cousas, confían en que o sentido común impere e Cambados sexa, ademais da capital do Albariño, a sede do Consello Regulador da denominación de orixe. O que queremos é chegar a un acordo, non, para que se estableza unha data na que o traslado do Consello Regulador, o sea, que o Consello Regulador volva a Cambados, que é onde tiña que estar, onde non tiña que haber saído como ocurriu no ano 2003, non? Pensade que no ano 2003 estaba decidido que se iba a ubicar o Consello Regulador no Pazo de Torrado, para eso a Xunta pois mercou o Pazo e esa era a finalidade que tiña. O Concello continúa recompilando apoios neste camiño. Vilanova, Illa, Vilagarcía e Ogrove xa anunciaran o seu respaldo, ao que agora se suma tamén Ribadumia. Segundo Cordal, a petición irá aos plenos de Meaño, Meis e Sanxenxo e da Mancomunidade do Salnés. Ademais, chegará incluso ao Parlamento galego.